Bueno, pois, como dixo Miguel, o título desta charla é Cociña rápida de gráficos elegantes con R. Vamos a ver, gracias, antes de nada, por invitarme aquí, por invitarme a estar aquí. E nada, empezamos, entón. Bueno, un día desta semana preguntei a un compañeiro meu que me dixera cales eran as características da cociña rápida. Entón, díxome que era simple, que era moi rápida de facer, que utilizaba poucos ingredientes diferentes que combina para obter resultados de sabor moi diferentes, facilmente replicable, visualmente atractiva e con sabores que enganchan. Bueno, evidentemente eu non vos vou falar de cociña, pero porque non son experta niso, nin sei moito, simplemente o básico. Pero si vos vou falar de cociña rápida de gráficos. Entón, aí teño un debuxo que me fixo unha compañeira de unha pota saindo gráficos. Bueno, entón, eu do que vos vou falar é de cociña simple e rápida, que utiliza poucas instruccións diferentes, que combina para obter resultados visuais tamén moi diferentes, facilmente replicable, coa idea de facer moitos gráficos en pouco tempo, visualmente atractiva, eu creo que sí, despois xa mo diredes, con sabores que enganchan, non o sei, vadesmo ter que decir ao final, se enganchou ou non enganchou. E a idea é aprender un único sistema que despois se poida replicar en situacións diferentes. Bueno, e eu, tanto rollo, vou vos falar da librería ggplot2. Vale, esta charla é, digamos, un inicio de ggplot2. O que saiba traballar con ggplot2 non lle vai a servir de moito, e os que saibades traballar con ggplot2, bueno, pois vai vos servir de repaso. Bueno, entón, que permite esta librería? Pois permite de maneira sinxela crear gráficos complexos a partir dun conxunto de datos. Bueno, os datos para traballar coa librería ggplot debían de estar sempre como variable, variable, variable. Bueno, no IG diríamos variable, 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 espacio dato, eu de aquí diríamos as variables todas de clasificación ao inicio e ao final, digamos, as variables que te ibas a representar nos gráficos ao final, vale? Deberían estar sempre así para que fora cómodo traballar coa librería ggplot2. Bueno, esta librería basase na gramática de gráficos, que se basa, a súa vez, na idea de que ti, para representar algo, tens que ter un conxunto de datos, mínimo, un sistema de coordenadas e un conxunto de geons. Os geons vai a ser a disposición visual que lle vas dar ti os datos. Bueno, e a plantilla básica que pode usarse para nos distintos gráficos vai a ser esta, vale? Sería ggplot, nesta parte vas a ter que decir que ficheiro queres representar, e despois unha variable de mapeo. E ao final, sumado con un geom, que é, digamos, a geometría que vas a representar. Bueno, entón, a función ggplot, o que vai facer é vincular ao gráfico un conxunto de datos, pois a través deste argumento data. Despois, para definir como se queren representar as variables, faise a través do mapping, que a súa vez vai asociado a unha función que é o AIS, que son as propiedades estéticas. Por exemplo, eu aquí neste caso, o que lle estou dicindo é que na variable X, me represente a idade media, e na variable Y, a renta disponible bruta por habitante, nos concellos de Galicia, por exemplo. Vale? Bueno, se nosotros agora poñemos esta función en... Me pasé. A ver, onde está? No, a ver, aquí. Se agora poñemos isto en R, non nos vai a salir nada, porque non lle estamos dicindo a forma que queremos en que nos represente os datos. O sea, se queremos un diagrama de barras, se queremos un box plot, se queremos un diagrama de liñas, bueno, pois iso faise cos geons.
E os geomos o que lle indican é que tipo de gráfico vai representar. Existen diferentes tipos de geomos. O geom point, por exemplo, que temos aí abaixo, o que fai é facer un diagrama de dispersión. O geom box plot, pois un diagrama de caixa, o geom bar, un diagrama de barras, o geom line, un diagrama de liñas. Existen moitos máis que iremos vendo ao largo desta presentación. Bueno, para engadir un geom, sabedes, utilízase o operador máis. Vale? Aquí, por exemplo, tedes un diagrama de dispersión e aí tedes o código que utilicei. Empezamos cargando a librería ggplot, ggplot2, lemos o ficheiro, vale? Que, bueno, neste caso teño un CSV, que é un datos CSV, e logo represento, dígolle, ggplot data, que data é? Pois o meu data chamase datos, despois o mapping é onde lle vou a dar as propiedades estéticas. Vale, pois entón digolle o que decía antes, nas X vou a ter a idade media, na Y a renta bruta disponible por habitante, digolle, sumolle, añádolle un ingrediente máis e digolle, oye, represéntame puntos. Vale, pois entón vai ser un geom point e vai aparecer ese diagrama de dispersión que temos abaixo. Bueno, continuando cos diagramas de dispersión. O ficheiro datos que eu tiña antes ten esta forma, vale? É un ficheiro que ten en filas todos os municipios de Galicia, os 314, porque isto é 2016. En columnas vedes que aparecen todas as variables. En principio temos variables de clasificación, bueno, aquí están os códigos do concello, a provincia, o ano, e despois temos variables, población, a renta disponible bruta por habitante, a idade media, o índice de envellecemento, as pensións por habitante, bueno, aparecen varios. Sabedes a disposición que ten o datos. Bueno, imaginadevos que eu agora nese diagrama de dispersión que me relaciona a idade media dos concellos ca renta bruta por habitante, que irá dicirle, oye, dime onde están nese gráfico os concellos da provincia da Coruña, onde están os de Lugo e onde están os de Pontevedra. Bueno, pois isto simplemente se fai añadíndolle as propiedades estéticas un argumento que é color, digolle, color. Que vai ser o color? Pois cada provincia. Bueno, pois aí aparecen en rojo, casi, sí, en rojo, os municipios da provincia da Coruña e en azul, por exemplo, os da provincia de Ourense. Unha representación moi clara deste gráfico, os da provincia de Ourense están todos á dereita, porque son os que teñen a idade media máis alta, e os da provincia da Coruña e Pontevedra están todos á esquerda, vale? Bueno, e aquí hai un dato que se sale, verdade? Un dato que se sale por ter unha idade media moi baixa e unha renta moi alta. Que concello será ese? Bueno, vámoslo a ver despois. Bueno, esos gráficos, bueno, aquí tiña unha relación, non? Entre a idade media e a renta bruta disponible por habitante. Bueno, aquí parece que hai unha relación, non? Unha relación lineal, bueno, ou casi lineal. Bueno, pois, añadíndolle un ingrediente máis, ggplot píntame a relación que hai entre esas dúas variables. Pois con este geom smooth. O que che pinta é a curva que máis axusta a eses puntos. Como vedes a sintaxis, moi fácil, simplemente ir engadindo ingrediente. Vamos con outro ingrediente máis. Bueno, eu agora teño a mesma sintaxis que antes, teño ggplot da variable x a variable y e teño os datos separados por provincias. Bueno, pois eu añadindo ya unha cousiña máis, que é ggplotly. Isto, para que o añadín é para que lle dé interactividade ao gráfico, que eu pinchando poida ver que concello é, vale? Entón, xa veis o que concello é este, vedelo? Oleiros, non sei por qué, vale? É un concello cunha renta moi alta e unha idade media moi baixa. Podo ver algún concello máis, este Ames, vale? Que é o concello máis novo de Galicia. E, por exemplo, podo ver o concello máis vello de Galicia, que é Parada de Sil, vale? Que me interesa quedarme solo cos datos da provincia de Ourense? Pois pincho en A Coruña, pincho en Lugo e pincho, bueno, non, pincho en Pontevedra e quédome cos de Ourense, vale? Bueno, esta é unha certa interactividade que lle das ao gráfico co ggplotly. Bueno, máis cousas. Vou a deixar os gráficos de dispersión, vendo un pouco as diferentes funcionalidades que ten ggplot, e voume ir aos gráficos de liñas. Por que vou aos gráficos de liñas? Porque realmente aquí, con ggplot2,
bueno, desde o meu punto de vista simplifícanse moito as cousas. Entón, vou empezar a explicar como se simplifican as cousas. Bueno, aquí utilizo outro ficheiro de datos. Aquí teño uns datos dos 7 municipios máis grandes de Galicia: A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Ferrol, Vigo, Santiago e Santiago, vale? Son datos deses concellos para desde o ano 2002, non, desde o ano 2001 ao ano 2014, no, 15, 16, creo. Vale, teño dúas variables. Teño a población de 20 a 64 anos e o índice de envellecemento. O índice de envellecemento o que está indicando é canto máis grande é, pois máis envellecido está ese concello. Entón, eu o que quero representar é, ao largo do tempo, como evolucionou ese índice de envellecemento para os 7 grandes concellos de Galicia. Bueno, pois moi fácil. Fago igual que antes, casi, ggplot, collo meus datos, o meu ficheiro, o X é o ano, o Y é o índice de envellecemento, e digo que nos poña tamén cada concello nun color, vale? E digo geonline, e xa está, xa teño o gráfico de evolución do envellecemento dos concellos de Galicia. Bueno, dos 7 grandes concellos de Galicia. Bueno, como vedes, o concello máis envellecido de Galicia é Ferrol, e o menos envellecido é Pontevedra, vale? Bueno, que eu agora, imaginadevos que eu agora pensada, bueno, pois quero añadir os puntos a estes gráficos para saber onde está o índice de envellecemento. Bueno, pois nada, añádolle pois un geón máis. Este gráfico é o mismo que antes, vale? Pero añádolle un geón point, digolle, ponme os puntos, vale? Entón xa me puxo os puntos. Que quero agora darlle interactividade? Pois nada, volo outra vez. Dolle ggplotly a esa, bueno, a porque é o resultado do ggplot. E teño aquí podo pasar por encima do gráfico e apareceme os diferentes os datos. Como fixen antes, imaginadvos que non queiro o concello da Coruña, o elimino, que non queiro o concello de Ferrol, que non queiro o de Lugo, bueno, etcétera, etcétera, vale? Xa vistedes máis ou menos como era a interacción. Bueno, como vedes, isto é bastante simple. Bueno, imaginadevos agora que eu queira, neste caso non é tan útil, que eu queira para cada concello de Galicia ter un gráfico por separado, porque non me interesa teros todos xuntos. Aquí sería interesante se para cada provincia tivera varios, bueno, que neste caso tamén o poden facer, que para cada provincia tivera varios concellos, por exemplo, representaría nunha gráfica os concellos da provincia da Coruña, noutra gráfica os de Lugo, noutra gráfica os de Ourense. Aquí optei por facelo os paneles todos separados, un para cada concello. Bueno, como se fai isto? Pois fácil, conservando a mesma instrucción hasta aquí e despois utilizando esta instrucción que se chama facet wrap, co que fai é dividir en paneles os gráficos. E que paneles toma? Pois o que lle digas ti na variable. O sea, eu neste caso dixenlle, divídeme ese gráfico en paneles, cada un será un concello, que era a variable nome, vale? Despois tamén podes xogar co número de filas e o número de columnas, e eu neste caso teño 2 filas, entón, pois, se me 2 filas, se lle poñera 3, pois poñeríame 3 filas, vale? Bueno, pois esta é outra característica importante dos gráficos que mellora moito a situación, bueno, que tiñamos antes. Máis cousas, a ver, imaginadevos, aquí antes, eu este gráfico, bueno, mellora non lle tiña nin título, nin o eixo das síes estaba así dun formato un pouco extraño. Imaginadevos que eu queira lle cambiar todos eses nombres. Bueno, pois nada, añado outro ingrediente máis, que é o labs. O labs, donde lle diría, quero de título, pois evolución do índice de envellecemento do ano 2002 ao ano 2018, e quero lle cambiar tamén o nome dos eixes, pois con X, aquí poñería el período, con Y, pois o índice de envellecemento, vale? Bueno, como podería facer isto en RBase? Bueno, en RBase é complicadísimo facer este diagrama de liñas, porque tendo o ficheiro tal e como tiña, teria que ir recorrendo o ficheiro para cada un dos concellos e representando as liñas.
Co cal, con ggplot, vamos, melloramos moitísimo, vale? Non vou a seguir ese código, pero, bueno, sería o que se utilizaría. Bueno, máis cousas que se poden facer con ggplot. Bueno, pois con ggplot 2 permite facer mapas de coropletas. Bueno, son os mapas que vemos habitualmente. Son os que permiten unha mellor distribución, unha mellor representación da distribución espacial dun fenómeno. O que fan é categorizar a variable en intervalos, a variable que se quere representar, xa sexa a idade media, a renta, o PIB, bueno, que se quere representar. A cada intervalo asígnaselle unha tonalidade, entón represéntase tendo en conta eso. Bueno, aquí o que vamos a empregar para representar os mapas vai a ser un geom novo, que se chama geom polygon, vale? Bueno, entonces, con o noso ficheiro de datos, acordádevos aquel ficheiro de datos que tiña todos os concellos de Galicia, non o das series, o de datos, onde tiña todos os concellos de Galicia, con unha serie de variables para o ano 2016, bueno, pois tiña unha variable final que era as pensións por habitante nos concellos de Galicia. Bueno, pois nada, vámoslo representar. Bueno, quedaríanos un gráfico deste estilo, vale? Este gráfico tamén lle dei un pouco de interactividade con ggplotly, entón podemos pasar por encima dos concellos para ver cales son, porque claro, como Galicia ten tantos concellos, pois, bueno, pois é difícil saber onde está o concello de cada un. Por exemplo, este concello que está aquí, que ten un número de pensións por habitante moi elevado, pois nada, é Muras. Este aquí de abaixo é Calvos de Randín, que é un concello de Ourense, pero como vedes, neste mapa, os concellos máis oscuros son os que están na parte oriental da provincia de Lugo e na parte de Ourense, vale? Despois temos por aquí, isto vou non dicir agora, temos por aquí a autopista do Atlántico, que é onde está a poboación máis nova de Galicia, que nos aparece moitísimo máis blanco. Bueno, digo ahora isto da costa do Atlántico, porque isto vai aparecer logo noutros mapas que vou facer para que se entenda ben. Vale, entón, como fixen este mapa? Bueno, pois nada, aquí é certo que se complica un pouco máis a cousa, pero comparado con outro tipo de mapas, pois son bastante fáciles. Vale, entón vou desgranar un pouco o código de R para que vexades que tampouco é tan complicado. Bueno, vamos a ver. Primeiro leo o ficheiro de datos, que é o datos CSV, vale? É o mismo. Despois, eu o que necesito para representar un mapa de Galicia, para representar unha variable no mapa de Galicia é ter o mapa de Galicia, claro, senón, bueno, pois necesitamos ter un mapa de Galicia, digamos, os polígonos dos concellos de Galicia en formato shape, vale, que eu lerei utilizando esta función. Esta función é, agora non recordo se é do paquete RGUS ou do paquete RGDAL, xa non recordo. Bueno, ben, resulta que o mapa que teño está nunha proyección con UTMs, co uso de Galicia, que é o uso 29, vale? Entón, asignolle a proyección, pero teño que transformala, porque os mapas que utiliza ggplot utilizas nunha proyección de longitud-latitud. Entón, o que fago é transformar a proyección de concellos a unha proyección que sea longitud-latitud, vale? Ben, logo, unha vez que teño xa ese mapa dos concellos vacío, pero unha proyección longitud-latitud, aplicolle unha función de ggplot que se chama Fortify, que o que fai é convertirse ese mapa que ti tes no formato shape a un ficheiro que ggplot necesita para facer os mapas, vale? Entón, aquí teño que lle dicir map, e aparte teño que lle dicir cal é a variable onde están as regións, o sea, onde están, neste caso, os municipios, vale? No ficheiro shape. En concreto, neste caso, chamase Codmun2, vale? Entón, así xa estaría o mapa base para que ggplot o poida utilizar, vale? Bueno, máis cousas. Bueno, despois nada, aquí o que fago é quedarme ca variable que me interesa, que é aquí, bueno, ocupa a posición 15, que son as pensións por habitante. Bueno, convirto en carácter porque se necesita para despois unila, e eu agora, utilizando a instrucción de declir, o left join, uno o mapa base
o sea, que era este, un mapa base cos meus datos. Entón, aí xa teño todo preparado para facer a presentación. Máis cousas. Bueno, como lle paso todo isto a ggplot? Bueno, pois a ggplot, o que lle digo é, represéntame un mapa base, as X vai a ser a longitud, que iso xa o vou ter nesta transformación que se fai aquí do mapa base que eu tiña en formato shape, o sea, represéntame na X a longitud, na Y a latitud, e o grupo vai a ser os concellos. Vale? Bueno, aquí poñolle que me poña no texto o nome, que xa para que aparezan os tooltips dos concellos cando eu pasei por encima deles no mapa grande. Hasta el fondo, que non vexo nada. Vale. Bueno, e agora aquí é onde teño, xa lle dixen cal era o X e cal era o Y, cal eran os grupos dos concellos, e agora xa lle digo, digamos, cal é a forma geométrica que necesito que represente. Entonces necesito que represente o geón polígon, vale? E as características estéticas, aí teño que lle dicir que variable me vai a representar no mapa. Neste caso, pois as pensións por habitante, vale? O resto son, bueno, é a escala, e son diferentes, bueno, ítems para poñelo bonito. Vale, e por último, xa tería o mapa. Vale, simplemente aquí ao final lle dou ggplotly para que me aparezca o mapa que vimos antes, que non sei por que non aparece agora completo. A ver. Bueno, o que vimos antes, agora non se ve, non sei por que. Bueno, avanzamos. Máis mapas. Bueno, ahora unhos mapas... Pínteme. Oh, madre mía. Xa acabo, Bueno, máis mapas. Son os mapas que están agora moi de moda, son os mapas de fluxos. Vale, que estes utilizanse moito nos aeroportos para os orígenes e destino. Bueno, eu agora vou utilizar para ver os emigrantes, a migración interna, o sea, onde vamos os galegos a vivir, vale? Como nos trasladamos desde o ano 2000, aí que teño os emigrantes de Galicia desde o ano 2000, creo que era o ano 2015, vale? Entonces teño o concello de orixe e o concello, a primeira columna é o concello de orixe e a segunda columna é o concello de destino e a terceira son os emigrantes, vale? Entón, isto todo vou nos representar nun mapa utilizando o ggplot e ao final o que tería é isto, creo que non se ve moi ben, non? Bueno, eses son os movimentos que hai entre concellos, vale? Vese, o que sí que se ve claro, a ver se que me vou a pasar. O que sí que se ve claro, máis ou menos, bueno, non se ve moi claro. Que hai 1, 2 puntos que os galegos preferimos para ir, vale? Este é Lugo e este é Ourense. Despois está todo a costa do Atlántico, vale? Aquí volve a aparecer, bueno, a costa do Atlántico non, que digo, a autopista do Atlántico, vale? Que serían todos estes concellos que aparecen por aquí, de acordo? Bueno, aí non se ve moi ben. No, creo que así vai ser peor, non sei por qué, pero non se ve moi ben. Bueno, nada, como xa non teño tempo, aí sería o código que utilicei para facer ese mapa de fluxos, e por último, solo dicirvos este mapa, que creo que se ve un poquinho mellor. Bueno, aquí elaboramos un indicador cos destinos preferidos dos galegos a hora de migrar, vale? Entonces, estos puntos son, digamos, os destinos preferidos, vale? Dos galegos, a onde a xente vai. Pero, ademais, aquí poñemos unha flecha para ver o sentido, vale? Se van ou se veñen. Por exemplo, Lugo é un punto, a atracción importante de todos estes municipios de aquí do lado. Ourense pasa o mismo, vale? Sobre todo en Lugo e en Ourense hai eses dous puntos, os concellos de Lugo e os concellos de Ourense. Pero despois hai dúas características moi importantes que non sei se van a saber. Aquí en Santiago, sabedes que é atractor de moitos puntos de alrededor. Pero sobre todo hai un moi importante, que está en rojo porque é unha atracción moi forte. E esa é a relación que hai entre Santiago e Ames. Vale? De xente que se vai a vivir a Ames e de Ames que se ven a vivir a Santiago. Tamén hai outra atracción moi forte, que está aquí, que é de Ferrol a Narón, vale? De acordo? Bueno, ese acabo. Este sería o código, que nada, xa deixo aí. Bueno, as conclusións. Bueno, pois empregando ggplot podemos cociñar gráficos, eu creo que de forma moito máis rápida, de xeito sinxelo, pois engadindo ingredientes elegantes, creo que son bastante elegantes, e con sabores que enganchan, pois nada, iso teredes que dicilo vos agora, se vos enganchou ou non vos enganchou. E nada, moitas gracias, vale?
Alguna pregunta rápida para a cociña rápida de Esther? Nada, bueno, pues moitas gracias, Esther. Nada.